Un 11 de xullo máis, o santo máis milagreiro volveu demostrar o seu poder de convocatoria. Centos de fieis desprazáronse ata contornado ao mosteiro de San Bieito de Lérez en Pontevedra para cumprir coa tradición. Moi ben, moi ben, moi ben. Supoño que verá todos os anos, non? Sí, sempre que podemos. A romería moi ben, gracias a Dios, a iglesia tamén, moita xente. Todos os anos vimos. Que hai que ir como se fóramos no cuartel e non nos dá a gana de facer eso, non sabe? Que vayan eles, non importa. Pero eu apretei a man, o bolsillo. Non queren diñeiro, non lle fai falta. É un costumbre, mas somos devotos, entonces, pois, hai que vir. A oír unha misiña. Hoxe foi festivo en Pontevedra e tamén día de Romaría. No recinto do mosteiro, o bulir de persoas foi continuo para asistir á procesión e ás misas, para pasar por debaixo do altar do santo e recibir as súas bendicións e, por suposto, para facerse co aceite milagreiro que, segundo din, cura os problemas de pel. Que esto va muy bien, la fe no se pierde. Es muy milagreiro San Benitiño de Lérez, muy milagreiro, muy pas verrugas, pas manchas, para calquer cousa da piel. Dá 9 días, reza ya noveniña, é moi eficaz. Porque estamos ofrecidas a San Benitiño. A ver, que nos conceda algún milagriño, algunha curación. Pois este aceite, di que son bo para verrugas, vamos probar. Isto do lado da devoción, pero como en toda boa romariana de San Bieito de Lérez non falta a vertente festeira. Moitos continuaron o día na beira do río, onde houbo música e xantar popular. Pois é o primeiro ano que vimos, fíjate ben, é o primeiro ano que vimos. De momento vai ben, hasta o día non fai moito calor, o sea que estáse ben, un día perfecto. Ahora para ir a tomar o pulpo e a disfrutar un pouco do día. Entón vimos 3 autobuses e vamos pasar o día. Agora vamos a tomar misillóns. E logo vamos a comer, depois da comida hai baile, e logo para casa. E iso todo son o mellor 6 horas. A mexilloada popular, a actuación do grupo de pandereteiras pola villa e a verbena no atrio do mosteiro coa orquestra Casa Blanca prolongaron a festa durante toda a xornada.